Un ano máis, pintores e pintoras de Tomiño se reúnen nesta Casa da Cultura para mostrar o seu traballo. A verdade é que para eles e para nós mesmo resulta complicado seleccionar tan só 2 cadros de cada autor. O noso desexo sería poder expor unha mostra de cada un destes artistas que temos en Tomiño. Porque é ben certo que Tomiño pode presumir de terra de artistas. A escultura e a pintura de Tomiño son artes ricas en representación. De feito, a primeira exposición no ano 1980 foi de escultura e pintura. Daquela, quen nos podería falar Mario Rodríguez, que hoxe nos acompaña, que participou naquele encontro de grandes artistas, como foron Xavier Pousa en pintura, Xoán Piñeiro, Magín Picallo, Antúnez Pousa e Xuxo Vázquez en escultura. Aquel ano 1980 deu comenzo ao recoñecemento local dunhas artes que ata entón pasaron desapercibidas desde as institucións municipais. Foi aquel ano o comenzo dun camiño que ano tras ano non fai máis que asentar esta exposición non só no municipio, sino na contorna. A capacidade de creación de todos estes artistas fai-nos reflexionar sobre as raíces desta canteira de pintores. E todos os análisis nos levan ao mestre Antonio Fernández. É probable que se non existira Antonio Fernández non teríamos os pintores e escultores de renome como foron Xavier Pousa ou Xoán Piñeiro. Artistas todos eles que levaron o nome de Tomiño polo mundo adiante. Este ano queremos recuperar a obra e a figura deste pintor goianés que cos seus pincéis e a súa sabiduría retratou esta nosa terra ata os fins dos seus días. Este ano, Antonio Fernández terá unha exposición no Centro Goianés, onde recollerán as mellores obras deste, como chaman os seus veciños, goianés ilustre. Tamén Mario Rodríguez vos podería falar do maestro Antonio Fernández, porque Mario ten vivido ano tras ano esta exposición e é coñecido a cada un dos artistas que este concello ten visto nacer. Mario, é un placer novamente que este ano nos acompañes nesta inauguración. Tamén lle damos a benvida a Eulalia Portela, que hoxe nos acompaña. Tamén nos acompaña hoxe o anterior concelleiro de Cultura, Xosé María, os compañeros do equipo de goberno e pintores e pintoras, artistas todos eles de Tomiño. Días a todos e a todas. Unha hora máis estamos aquí reunidos con esta maravillosa exposición. Vexo que han mellorado moito. A través de Barba Solo hai pintores aquí que han mellorado unha barbaridade. E só lle digo é que os animo a que sigan polo mesmo camiño, porque é un camiño moi duro. Non se sabe que este camiño en poucos anos. Hai outros pintores que inclusive temos un nombre como Caxeiro, ou Manolo, como se chama, Colmeiro, e outros máis que na súa época de pintores eu sei que algún deles queimaron cuadros en Caxeiro ya que viví en Buenos Aires. Compraron un cuadro e querían pagar por meses. E cabreouse e rompeu un cuadro que iso foi difícil que fixo na xeira. E a través desos tempos, conocí moita xente moi valiosa, con un nivel cultural moi grande, e isto quer dicir que na pintura, con todo arte, hai que ter moita paciencia. Moita. E cada vez implicarse máis en ver museos, sobre todo en leer moito de pintura, porque aí é onde se aprende moito. Anímos a que sigades por este camiño, porque, ao meu parecer, é un camiño correcto. Non desfaleceis nunca
cuando esté guiando unha tela, porque a veces, ao ver unha tela en blanco, quere facer unha cousa e sabe de outra. Iso é verdade, o mismo pintura que era por outro lado. Hablando en público, pero quiero añadir que recuerdo cuando visitaba a Antonio y que siempre me animó y me decía que la pintura necesitaba muchas horas y mucho trabajo y que siguiese adelante, que el camino es largo y mucha paciencia y ánimo. Y os deseo a todos los pintores de Tomiño que tengáis mucho ánimo y trabajéis muy duro. Y gracias por exponer y por invitarme.